A mí la pérdida de Fandelver. Esta es aventura de iniciación de D&D de quinta edición. En esta aventura, pues se plantea una aventura sencilla de seguir. Y se ve bastante aceitada para unas personas que nunca jugaron, incluso para alguien que no tiene mucha experiencia dirigiendo ninguna. Vale, empecé con esta aventura con prácticamente cero idea. Y ahí una cosa, vale, cometí errores. Bueno, a mí me gustaría meter visto o oído un vídeo que me resumiese esa aventura para tela un poquillo controlada, para ver cómo enlazarme yo los trasfondos. Y como me son bastante útiles, pues bueno, puedo aportar o mi gran área es para hacer el vídeo. Este vídeo está dirigido a masters que querían dirigirla, así que si ides a xogala y no queréis ser spoilers, porque no me lo recomiendo, pues deixa de ver aquí. ¿Vale? Y ahora que eso se queda en quien quiere hacer de máster, quiero hacer un apunte sobre los objetos mágicos en la aventura, ¿vale? Esto es bastante opinión personal. A mí en general no me resultan cómodos esos objetos mágicos que simplemente potencian. Yo prefiero objetos por trasfondos relacionados con los objetivos de cada personaje. En este caso hay objetos muy potentes que desbalancean bastante el combate. A mí me gustaría meterlo sabido antes de darles alegremente. Así que para que tengáis en cuenta, quizás por ejemplo las luvas que te dan 18 de fuerza que se pueden conseguir a lo largo de la aventura, pues que se saca 5 pifias, se destruan. Es esta, podrían arrancharse, quizás una mina, que objetivo de la campaña. Y así de paso, creades otra trama. Bueno, otros objetos os de cargas, pues podrían engadirse más cargas, pero una vez que rematen dos alas, pues se acabó. O mejor, un objeto que les da un pro, pues también les engade en contra, ¿vale? Podes tener este extra de fuerza, pero vais a suponer que se elevas un día entero, pues vas a acabar con fatiga, por ejemplo. Vale, entonces, bueno, o dejo caer para quien le interese. También en esta aventura se en todas las facciones principales de Paerum. Y no se comentan demasiado en la aventura. Así que, es decir, faes un pequeño resumo de ellas y demás, pero estaría bien que teñades en cuenta o que oyedes por ahí más información. Supongo deixaré un poquillo en la web de información sobre ellas o por lo menos en Datopala. Bueno, que teñades en cuenta porque saben. Poder hacer aportar cosas interesantes. Así que nada, voy a hacer un pequeño resumo de aventura así muy xeral y después otro menos xeral, pero espero no extenderme demasiado que me coña. Muy resumido de entrada, empezamos en Neverwinter, que es una de las grandes ciudades. Ollo que en aventura no explica nada de esta ciudad, hay bastantes aventuras, hay un montón de información en la red. Pero aquí no lo traen, ¿vale? No teñades miedo de inventar o ver una ciudad de grande, vaya a haber un poquillo de todo. Así que bueno, te deis en cuenta. De todas formas, o inicio de aventura, no van a estar mucho ahí, van a prácticamente salir directamente. Y lo primero que va a suceder es que, ya antes de aventura, tres irmáns, pues Gundren y los seus dos irmáns, que por aquí pongo nombre, averiguaron dónde está Mina. A Mina era una mina que hay años permitía crear objetos mágicos, se daba mucho poder, obviamente, muchas envexas. Hubo una batalla dentro de ella, acabó pues con muchísimas muertes, perdida tras los años, pues ya no se sabe cuál es la ubicación. Gundren y los seus hermanos estuvieron buscando la ubicación hasta que finalmente consiguieron atopala. O seu obxectivo é ir ata alí, reformala e volver a darlle esa vida que tivo unha vez a Mina. E tamén a cidade de Phandalin, que está ao lado, pero se está reconstruindo porque, pois, debido a todas estas problemáticas, as batallas e demais, pois foi prácticamente abandonada. Entón agora está en proceso de reconstrucción. Isto foi o que pasou antes. E agora que empezamos a aventura, cando a comezamos, pois Gundren está en Neverwinter con Sildar. Supónse que foron a mercar uns suministros que necesitarían para a mina. Non vos contan isto, simplemente vos solicitan, vos encargan nunha pousada, como non, que o que se poderíades levar un carro de suministros ata Phandalin.
Eles poderían levarlo eles, pero prefieren adiantarse porque obviamente o carro mato va máis lento. Entón, avanzan primeiro hacia Phandalin e vos iríades un poquinho máis lentos detrás. Que acontece? Que un poquinho despois da metade do camiño, pois atopades as monturas de Sildar e de Gundren cruzadas no camiño impedindo o paso. Mortas. Nese momento, hai o primeiro combate da aventura, ollo que é complicadiño para nivel 1, e o obxectivo desta emboscada obviamente sería roubarlles e demais a nivel de trama, pero a nivel da aventura é que aquí que sigan a unha goblin ou atrapen a algún e lle saquen información e vayan a Gorida. Aquí hai unha Gorida chamada Kragmaw onde teñen retido a Sildar. Gundren non está aquí porque Gundren foi entregado, elevado a súa base principal, que é o castelo Kragmaw, unha ubicación que van a ter que investigar como chegar ata ela para rescatar a Gundren. O caso é que aquí non está. Gundren, Sildar, perdón, estaría aquí e poderían salvalo se negocian ben, se xogan ben as súas cartas. Non vou entrar en detalle. E, despois de sair de aquí, irían hacia Phandalin. Se van primeiro a Phandalin, intentade motivar o grupo para que vayan de volta atrás. É dicir, pois se non chegou Gundren, non chegou Sildar, hai suministros que non están chegando, pois igual, tendo a pista onde foi emboscada, pois poderían volver a Talí e agora sí atopar a cova. En Phandalin, aproveitade para rolear, para que coñezan NPCs, para que vexan con quen se levan mellor, peor, coñecer un pouco de cada NPC, que tamén o grupo de NPCs lles faga preguntas para interactuar. Pois, por exemplo, hai unha mediana que leva unha granxa, lles podería, se tedes algunha xogadora que lle custe máis interactuar ou que non fale moito, xa sexa por personaxe ou por, pues, a ver, que ninguén se sinta mal e de forma incómoda, pero darlles pé a oportunidade de falar, pois igual se lles acerca a Kelin e lles di: "Ai, encántame a túa armadura. Onde mercaches? Que boa calidade. Ese sin ver, de que dade? Ah, é certo." Ou tamén poderían ser os cativos. "Guau, wow, que arco tan grande, gústame moitísimo, pode probar a usalo, por favor, porque así poderei investigar as miñas aventuras." E isto tamén lles daría pé a que conten pois as misións que traen cada quen ou as informacións extra. Así que aproveitade un pouquiño ese roleo, esas interaccións, porque imaginándovos que crean unha amizade con Kelin ou con Toblen ou con alguén de aquí, pois despois podedes empregar esa relación que teñen o grupo de NPCs pois para pedirlles favores ou novas tramas, darles algunha información de confianza ou axudar a motivar o grupo para avanzar na historia ou en novas tramas. Entón, aquí tedes un filón bo. Tamén, aquí, que a parte de mesoleo, o obxectivo principal desta sección é acabar cun grupo, o grupo carmesí, que está dando problemas na zona. Sabedes que estaba en reconstrucción e non teñen todavía ben preparado o sistema político e de seguridade, co que pois andan un pouco ás súas anchas este grupo. De feito, unha familia desapareceu misteriosamente. Tamén fora enviado aquí un compañeiro de Sildar, Iarno, e tampouco se sabe que foi del. En realidade é quen leva o grupo de Carmesis. Así que coñecido como Vara de Cristal. E teredes que, pois unha vez notedes os problemas que están dando, bueno, teredes terá o grupo que investigar, acoder a Gorida, derrocalos, matar ou atrapar a Iarno, e aí xa podería seguir a trama. Nesta zona tamén hai unha bastante cantidad de misións que ofrece pues, o grupo de NPCs que hai por aquí. Eu cometín o erro, estaba nerviosa de que non quería esquecerme de ninguna, entón, pues, bah, lle soltei todas en canto puiden, vale? Obviamente, cando estaban interaccionando con NPCs e demás, pero lle soltei todas prácticamente seguidas, digamos, entón, iso pode ser un pouco como, oi, tranquilidade, vale? Moitas cousas que facer, entón, podedes dosificalas máis, ademais, iso tamén
é máis natural e fai que xurdan despois a próxima vez que veñen poden seguir atopando máis información a ver pues, se es cena de como poidades pero non fai falla que ellas lancedes todas a cara prácticamente como fixen eu entón bueno irán xurdindo e demais pero non fai falla que ellas deades todas a vez aquí hai NPCs cunha relevancia especial porque forman parte de facción se poden darlle a oportunidade ao grupo de unirse un Isildar da Alianza Señorial que xa viña co grupo e se ve que algún ten un certo interese pola política, por exemplo, hai un dos trasfondos da aventura que sí que trae un interese en levantar o Phandalin de novo. Ese se rolea en relación a iso. Bueno, no meu caso, o xogador quixo ser alcalde de Phandalin, entón a relación co política estaba bastante clara. E viu Sildar que encaixaban bastante e lle ofreceu formar parte da Alianza. Podes valorar máis ou menos que alianza podería encaixar con cada membro do grupo para equilibrar un pouco as cousas. Se encaixan, claro, se non, pois nada. Despois tamén te des a Garael. Garael no meu grupo fixose moi relevante, porque axudou o grupo en bastantes ocasións. Eu a Garael plantexei un concepto dela como bastante forte, pensando que sobreviviu unha Banshee. O que pasa é que está bastante mal ferida despois dese encontro. Así que, bueno, a idea é que se ela encaixa, ve que alguén encaixa, ela forma parte do grupo arpista, que é un pouco de secretismo, da importancia do saber para o poder, pois encaixan aí, logo tedes a Daran, que é un exaventureiro, neste caso forma parte da Orde do Guantelete, pensa máis na protección, digamos que o grupo máis do ben máis puro. E despois está Alia, que é a prestamista, que é xusto o oposto, vale? Ela pois vai máis polas tramas oscuras, por os roubos, os asesinatos, o poder, entendido como poder. Ter armas poderosas, ter o control, ter por o medo, vale? Esas son as faccións que están aquí. Podedes aproveitar, obviamente, para motivar máis o grupo. Eu, personalmente, sobre todo con Garael e con Alia, lles din a oportunidade a dúas xogadoras de unirse, pero dunha forma privada, para que o resto do grupo non os soubese. En plan, pois, falei coa xogadora aparte, ou lles enviaron unha carta, e lles mandei por privado, por algún sistema de mensaxería. Off-roll por Discord ou Telegram ou así, ou lles dou o papel directamente na mesa e xa o len, obviamente iso hai que telo preparado de antes, se lle facedes un papel. Entón, bueno, pois iso da xogo poden aproveitar para ter unha relación máis firme con estes e aproveitar tamén para misións, porque aínda que non ven no libro as faccións, cando empezan, pois se fan unha serie de misións relacionadas coa súa facción e cando poden ir escalando. Entón, bueno, pois podería desaproveitar aquí. E vale, na parte 2, a clave é esta. Tedes interaccións con NPCs, a Górida Carmesí, e despois está a parte de todas as misións que vos dan. E con esas misións viría a seguinte parte. Unha das misións é atopar o castelo Kragmaw, que onde está a Gundren. Entón, na seguinte parte, pois, sería un pouco coñecer o entorno, ir a investigar polas zonas do redor, van hacia de volta a Neverwinter cando vayan a Thundertree. Recordade que de Neverwinter non hai moita información na aventura escrita, si na rede, pero podedes improvisar sen problema. E, nese momento, poden atopar información para chegar ao castelo Kragmaw, que é a misión máis importante relacionada co centro da trama, pois tanto con Raidoth, que está en Thundertree, incluso con Humancos poderían ignorar a Garael e preguntarlle a Banshee, a Agatha. E creo que había outra forma máis que agora non recordo, pero poderían averiguar, bueno, sempre poden interrogar a algún osgo que se atopen ou así. E unha vez atopan o castelo, aí sí que poden coarse e salvar a Gundren. Gundren está ali porque este grupo quere sacar cartos, vale? Araña Negra, durante todo este tempo,
atopou tamén a ubicación da mina. De feito, matou a un dos irmáns de Gundren, que o atoparán cando cheguen á mina, na entrada, e outro o teno retido. E non quere que ninguén máis saiba da ubicación da mina. Esa é a razón pola que quere destruir o mapa e matar a Gundren. E ademais averiguar se alguén máis sabe algo. Dende o castelo Kragmaw, pois saben ou teñen ese poder porque teñen a Gundren, entón están negociando para ver canto lle poden sacar, non queren entregarlle o Araña Negra, prefiren vender o mapa e demais. Por iso, todavía Gundren está vivo e por iso todavía pois, podría ter o grupo oportunidade de salvalo. Cando chegan, aí podrían salvalo ou non, se non o salvan, pois quedaría o mapa, se o consiguen. E dese modo poderían averiguar a ubicación da mina. Con Gundren ou co mapa, ou vamos, poderían volver a Phandalin, descansar e xa así ir ata a mina. A mina é o final da aventura, é unha mazmorra bastante grande, e aí ollo con que Araña Negra, que é un elfo oscuro, un drow, están prácticamente só, sería o inimigo final. Non é demasiado forte, igual que de revisar aí. No, o meu grupo o combate máis complicado que tivo por aquí foi a calaveira chameante. E polo que falei, en máis grupos foi o caso. Así que, pois, igual queredes darlle un pouco máis de vida a Nendar. Nendar é un elfo escuro. Normalmente, esa raza organizase baixo un matriarcado. A mí chamou a atención que fora un elfo escuro. E non explican por qué, nin nada del, nin parece que teñamos relacións con coa súa raza, entón podedes aproveitar pois para darlle máis trasfondo, explicar por qué non está corresto, ou poderíades facer que sexa unha muller, apenas hai mulleres inimigas nesta aventura, aínda que polo demais sí que está bastante equilibrado, noutras aventuras é bastante máis desproporcionado. Pero bueno, deixo aí que me parece un pouco desaproveitado o personaxe de Neznar, bueno, igual podedes darlle máis de algún modo e sobre todo no combate final. E aquí basicamente simplemente entrarían, atoparían o cadáver do irmán de Gundren e logo pois irían investigando, hai bastantes enemigos sobre todo hacia o final relacionados co grupo de Neznar e unha vez o derrotan pois a mina pasaría ao poder do grupo ou de Phandalin ou donde decidan e bueno, remataría aí. E poderíades aproveitar, obviamente, para seguir de aquí. Da pena a aventura que atopen un libro cun mapa que podría ser o seu seguinte destino. No meu caso, engadín unha profecía para unilo con Tiranía Dracónica, que é a de Tyranny of Dragons. Outra xente, pois fai que cando cae a Neznar, pois saia quizáis unha bruma e se acaban indo a Barovia, ou bueno, realmente tedes mil opcións, vale? Se tedes interés en algún concreto que non sabedes como enlazar, pois podedes preguntar se teñen algunha idea, pois vola, comento. Ese é o así máis resumido, vale? Despois, bueno, así entrando un poquinho en detalle, pois ted en conta na parte da primeira cova, na cova Kragmaw, a negociación, hai dous NPCs importantes aí, que son Jimmy, que digamos o goblin máis poderoso que está aí dentro, e o Osgo Clark, que é quen ten o poder neste intre. E hai como unha batalla de poder, e Jimmy ten a Sildar. Entón, vai intentar aí facer a negociación para poder facer que o grupo se encargue e paga a limpeza do camiño e se cargue a Clark. Así que, bueno, aí tedes tamén unha trama. Tamén interesante o feito de que poidan tirar bastante auga contra o grupo. O meu grupo tivo unha boa idea, que era de prender lume na entrada para que parecera que estaba ardendo e intentaran sair ou ver que había un incendio, pero claro, lancélles auga e lles apaguei todo. Pero bueno, está interesante a idea, aínda que lles apaguei o lume, sí que lles fixen saber que foi boa idea. E nada, aquí poden pasar bastantes cousas interesantes. En Phandalin xa puxen hai bastantes exemplos. Harbin, que é o alcalde, é probable que se faga pouco de querer rapidamente. Vai ser moi importante como roleedes aquí a cada quen, se por gustar o sistema narrativo, claro. É o que me gusta a min.
Así que nada, aproveita de. Creo que aparte de interacciones con el NPC máis importante para despois poder xogar coas motivacións do grupo, que é o que realmente move. En a Gorida e un Nótico podedes tamén aproveitar para transmitirlle ao grupo pois ideas ou historias ou algo así, ainda. Ao final podes xogar coas mentes da xente, entón, bueno, ou que averigüen un pouco de que é un nótico, o meu grupo quixo investigar e informarse. E iso, xogar un pouco co pozo e demais para poñerlles os trasfondos. E bueno, intentaré ir facendo un pouco máis, quizáis de cada capítulo se vexo que pode ser interesante. E se me deixaron de preguntiñas por aí para comentalas. Pero en xeral, esta sería aventura, así que xa vos libero. E iso, se tedes algunha dúbida concreta ou algo, podedes comentar. Vedes que hai bastantes personaxes para enlazar cos trasfondos. Así que, bueno, aproveitade a aventura. Tamén hai doppelgangers que poden dar moito xogo, vale? Aquí a doppelgangers hai no castelo Kragmaw facéndose pasar por unha drow para negociar por conseguir a Gundren. Pero podedes facer que se infiltre no grupo. No meu caso, un dos xogadores desaparece. Bueno, non desaparece. Non puido vir en bastantes sesións. E fixen creer o grupo que volvera, que era este NPC. Entón, bueno, pues saquelles bastante información e demais. Obviamente interactuaba diferente. Bueno, poden darse caso de situacións interesantes, así que non sei, aproveitade, creo que ten moita facilidade para as tramas, pero sería iso, o mesmo, se hai algunha trama ou así que non se vos ocurra como enlazar, pues podedes preguntar brevemente, pero non teñades medo de engadir cousas. Se algo non está escrito, ollo con que o con engadides tamén, claro. Bueno, xa fixen o vídeo de como dirixir, así non me repito, pero iso. Se vos bloqueades en algún momento dirixindo, pois podedes pedir tempo, botar pa diante. Non vos inventades algo moi tolo, porque despois vais a ter que asumir as consecuencias. Pero bueno, iso, que espero que vos gustase o vídeo, que vos sexa un pouco útil e que se tedes algunha dúbida intentaré resolvela sobre a aventura e nada. Sorte cos dados e a disfrutar da mina.